Menudo desgusto ten Celestino, o dono desas 11 cabras falecidas por comer hortensia. Aquí ao noso carón está a arma letal, porque conteñen cianuro, que é un componente altamente tóxico que digamos que impide que o corpo reciba oxígeno. Celestino, estás agora mesmo moi afectado porque sabes que esta mediodía volveron a comer. Sí, ahora acaban de pasar por aquí. Hai unha hora ou hora e media. Mira, xa están ciscadas por aí e acaban de comer outra vez. E o xo mellor pode haber outra desgracia. Ata agora contabilízanse 11 cabras mortas que el veu un día cando as iba a levar para a corte fai nada. Uns días encontrou que botaban espuma pola boca, non? Así te enteraches? Sí, porque isto producelle un acidez ou algo, porque ten un veneno. E claro, empezan a espumar pola boca e a berrar e morren. E aparte de morreren elas, se teñen crías, pois a leite que lle traducen as crías, morren as crías tamén. Ata agora contabilízanse 11, pero agora, Celestino, xa non sabes cantas poden ser despois desta mediodía, non? No, porque eu xa tiña máis pendiente que iban a ser máis que 11, porque faltan moitas cabras, incluso aquí neste sitio, hai 3 ou 4 días, vin a coller dúas que estaban aquí mortas, que as mirei e dixen pola tarde, cando veña de comer, vou ir a collelas para leválas para que mas cargue o camión. E xa non estaban. Celestino quere dar un aviso, se pode ser a súa veciñanza, de que non deixe os restos de poda de hortensias á beira da pista dos camiños, porque por aquí, Celestino, vente, pasan as túas cabras, e claro, ao telas tan á beiriña, van a puras hortensias a comer. Claro, porque este é un peligro para todo, é un peligro para os animales, é un peligro para unha criatura, porque unha criatura pode botar a man unha hortensia, pode rompela, pode coller líquido ou cualquier cousa que solta a hortensia, e pode serlle unha cousa perjudicable. Ademais da perigosidade, Celestino, as túas cabras estaban preñadas, isto é un gasto económico para ti moi grande. Eu levo unha temporada que non sei o que ingresaron duro, entre vacas e cabras e todo. Eu non sei o que vai morto xa. No caso das cabras, canto calculas que tes en perdas? Non é valorable neste momento. Cos cabritos e cas cabras que hai, non é valorable a cifra de diñeiro que hai. Aproximadamente uns 3.000 euros, non? As cabras aproximadamente, as cabras que ahora neste momento teño eu ao día que me cargou o camión, 3.000 euros tranquilamente, de calquera maneira. Pois, compañeros, esta é a situación que está vivindo Celestino cas súas cabras aquí en Baiona. Vedes que os restos da poda das hortensias están moi pretiño da pista pola que pasean os seus animais. Ata agora contabilizaba 11 cabras mortas pola inxesta de hortensias, pero agora, despois deste mediodía, xa non sabe cantas máis pode haber, porque sabe perfectamente que volveron aquí a comer máis hortensias.